A posibilidade dunha moción de censura sobrevoa a vila de Meaño. A formación dos independentes, que encabeza a oposición, mostran o seu total rexeitamento ás políticas que está levando a cabo o goberno de Carlos Viéitez. O equipo das Pérez rexeita os novos orzamentos municipais. Ahora mesmo nos presupuestos non hai nada para o auditorio, para a Casa das Artes, non hai nada para a separación de pluviais, aquí estamos preto da Édar, que ano tras ano é un problema para a parroquia de Dena, non hai nada para eso. E non hai nada ou moi pouco para a xuventude e para a xente maior, insisto. Non é a necesidade de enchear pistas, non é a necesidade de facer máis estradas, máis carreteras, as pistas agrícolas son porque son, estamos suficientemente cubertos. Dende Meaño Independiente ofrecen a posibilidade ao PSOE de facerse coa alcaldía a través dunha moción de censura. A formación das Pérez daría o seu voto aos socialistas a cambio de nada. O único obxectivo é mudar a situación do Concello de Meaño. Nada, nin queremos asignación económica ninguna, nin queremos participar máis alá de darlle o apoio. He leído o programa do Partido Socialista, he visto o que está facendo Carlos Viéitez, evidentemente merece estar para nós fora da alcaldía. Carlos Viéitez, vendo a onde está destinando os cartos do Concello de Meaño, e darlle a oportunidade ao Partido Socialista e terá o noso apoio para que leve a cabo as súas políticas. Os independentes non entenden o continuo apoio dos socialistas ás medidas do Partido Popular. Tamén advirten que as súas propostas son continuamente rexeitadas. O alcalde está levando a cabo as súas políticas co apoio do PSOE. Insisto, as nosas propostas, por moito cariz social que teñan, non están sendo moitas delas nin discutidas. Canal Rías Baixas tentou coñecer a opinión do Partido Socialista, pero a formación rexeitou realizar ningún tipo de declaración. Dende Meaño Independiente agardan a resposta do Partido Socialista para coñecer se están a favor da moción de censura ou se van a seguir mantendo o seu apoio a Viéitez.